Pois entramos de cheo na proba de máis tensión do programa onde está o bote en xogo. Imos con ese minuto final que hoxe será protagonista Ofi de Carballo, pero se ti queres estar nese quinto chanzo só tes que escribirnos o WhatsApp do programa 618-388-087 e así podes votar aquí un día tan bo como que votou Ofi ou non, o diste moi ben. Casi rompemos todo, pero bueno, o demais todo moi ben. Pero ao final non se rompeu nada e ainda podes levar o bote. Ainda. Podo. E sabes canto está o bote? 11.400. Sabias todas. 11.400 eurados, efectivamente, aí os tes. Van cara aquí, Ofi, tens aí as túas costas. Se os queres meter no peto e levarllos as túas administradoras, hai que acertar 5 preguntas nun minuto. Hoxe xogamos con estes temas. Preguntaremos por individuos, Roma, extinción, barco e católicos. 11.400 euros de premio e un minuto por diante para conseguir eses 5 acertos. Preparado, Ofi? Vamos alá. Pois veña, moita sorte. E tempo. Individuos. Individuo dun pobo do Nepal que fai de guía nas expedicións de alpinistas ás montañas da zona. Xerpa. É correcto. Roma, a clase popular dos cidadáns da antiga Roma por oposición á clase dos patricios. A plebe. É correcto. Extinción. Elefante da era cuaternaria de cairos longos e curvos que viviu nas rexións frías de Asia e Europa e do que só se conservan fósiles. Mamut. Paramos o tempo. Paramos o tempo en mamut. Quédanos ainda barco e católicos por diante, pero que é certo é que comezaches da mellor maneira, acertando 2 seguidas. A de Xerpa non se nos escapou e tampouco se nos escapou a de plebe. Esa clase na antiga Roma contraria aos patricios. Poden ser 3 de 3 e 37 segundos por diante. Pinta moi ben este minuto final, Ofi. Cando menos de principio, Estamos ben, sí. Pois veña, a seguir así igual de concentrado. Sorte de novo. E tempo. É correcto. Barco. Cabo que hai en cada un dos ángulos inferiores dunha vela para suxeitala ao costado ou á proa do barco. Estai. Non é correcto. Católicos, cardeal que se encarga da administración e goberno da Igrexa mentres a sé apostólica de Roma está vacante. O Camerlengo. Paramos o tempo. A falta de 19 segundos. Ofi, vai a cousa ben. Non nos quedaría nada porque temos todo acertado. Estaremos entre barco e católicos todo o tempo. Dixeches Camarlengo, resposta que pode ser correcta. Ese cardeal que se encarga de administrar o goberno da Igrexa mentras a sé apostólica de Roma está vacante e de acertares só nos quedaría en barco ese cabo que hai en cada un dos ángulos inferiores dunha vela para suxeitala ao costado ou á proa desa embarcación do barco. 19 segundos por diante, fai uso deles. Ofi, máxima concentración. Vamos. Sorte de novo. Grazas. E tempo. É correcto. Barco, cabo que hai en cada un dos ángulos inferiores dunha vela para suxeitala ao costado ou á proa do barco. Estacha. Non é correcto. Cabo que hai en cada un dos ángulos inferiores dunha vela para suxeitala ao costado ou á proa do barco. Amarra. Amarre non é correcto. E tempo! Aso un acerto. Ofi, aplauso grande para él, por suposto. Que ben o fiaches, amigo. E é para estar moi orgulloso. Dixen que estuaches a só un acerto. Minto, estuaches a menos. Dixeches amarre e a resposta que buscábamos era amura. Amura, joder. A nada. A nada nos quedamos dese bote. O que si leva son todos os acertos con premio. 400 euros ben merecidos para Fon. Así que parabéns, moi ben xogado. Aí os vemos, aí chegan os cartiños. E o bote, por suposto, que seguirá estando disponible por sus usantes no día de mañá. 11.400 euros. Os da casa, aquí vos agardamos, que vaya final de programa hoxe. Vaya final de programa. Ata a festa. Querida. A nada,